As danzas de rei realízanse no sur da provincia de Pontevedra, en zonas como Mondariz ou Ponteareas. Son unhas danzas que levan facéndose dende hai 300 anos. Poden ser de distintos tipos, dependendo dos obxectos que acompañan. Poden ser de castañolas, paus, arcos ou paus de cintas, como é a nosa. Estas danzas tamén chamanse danzas brancas, pois era a roupa que se levaba debaixo do traxe tradicional. Por último, dar as grazas á Asociación Cultural Trepia por deixarnos o pau de cintas. Para a realización deste baile, moitas grazas. Esperamos que disfrutedes moito.